O que sí supuxo a dobraxe, sobre todo o que foi a época Xabarín, supuxo un pulo o idioma. De repente aí, pois, hubo moita xente que empezou a falar galego, non? Onda vital xa! Temos que buscar a bola do dragón. Tonia Fuentes dáballe a voz en galego a este neno e, cando o neno creceu, a primeira voz de adulto que atopou foi a de Julio. Antón Pazos decidiu que se dixese Onda Vital xa en vez de Kamehameha, que era o que se dicía por aí, tanto en vasco, en castelán, en catalán, e quedou aí. De feito, cando lle digo a xente, sí, pois fixen a Son Goku e tal, o primeiro que piden é fazme unha Onda Vital. Claro, son eu, é que non me coñecíades. Abríase tamén un novo ciclo. Morris, por exemplo, dobraba o mestre Mutenroy. Vaya cambio, pero se só pasaron 3 anos.